Bueno, María, creo que este ano vamos ter eh moitas obras dedicadas a un actor, a un autor especial, a Carballo Calero. Moitas obras é dedicadas normal. a el e máis del tamén, uh -huh. ¿non? Pois neste caso Carmen Blanco eh 30 anos despois, porque realmente eh, este libro foi publicado hai 30 anos, no ano 89, eh e agora un pouco non modificado evidentemente, pero si sí aumentado porque desde o ano 89 la o que fixo ata agora pois foi eh, ampliarlle a parte biográfica e a parte bibliográfica de obras que publicou despois dese ano ou que deixou e que se publicaron postumamente. Pero mmm, volve sobre aquela visión, conversas con Ricardo Carballo Calero e sobre todo eh, para ler unha obra deste tipo, Decir, ele, o que nos introduce eh, na súa biografía e na súa obra. Pero eh, igual moitas das cousas que di hai que lelas pensando en que esas conversas foron hai 30 anos. Claro que porque habrá moita xente que o mellor eh, le ahora pensando, non, hai cousas que hai que entender que faron hai 30 anos, na situación na que ele estaba, na situación que estaba pues, todo a lingua, a lingua e tal. Incluso. Digo porque o mellor sabes, hai xente non había, que di non había... non, hai que poñerse en situación, pero pareceme moi interesante iso, eh, recuperar unha obra e, que realmente son as súas palabras, é dicir, é unha biografía e unha e abra sobre a ola, pero é el mesmo quen fala, non? Inda que sexa hai 30 anos. Claro, e dá un porqué da situación nese momento da lingua e dos autores e, no, e de da como Da súa falzábamos. opinión. Pois, sempre de agradecer, cantos máis libros, mellor sempre no eh porque nos axudan a coñecer a todos estes autores que que lle dedican o di, que lle dedicamos o día das letras galegas. Así que xa saben, conversas con eh, Ricardo, Ricardo Carballo Calero, Calero de Carmen